Lotería do Neno, bueno, pois Monforte o que fan os veciños é facer unha auténtica batida. Dende as 12 da mañá van soltando, van ceibando, como se dice, pistas. Erea, a ver, como vai a cousa? Pois a piques estamos de comezar a competición. O noso obxectivo de hoxe é lograr un dos 6 décimos da Lotería do Neno agochados por todo Monforte en Hora Galega. Sumámonos á festa, sumámonos a este xogo de cidade que atrae a centos de veciños e veciñas que estarán durante horas tratando de resolver todas as pistas. E quen inventou este xogo? Pois a gran Laura. Cóntame de onde xorde esta idea, Laura. Pois nada, esta idea xorde pois para darlle un poquinho máis de ánimo nestas fechas aquí ao barrio e, bueno, un poquinho de diversión. Vale, pois contame un poquinho como vai o xogo, explícame as pistas, que é o que hai que facer. Vale, pois o xogo consiste en seguir unhas pistas que poñemos aquí no escaparate do noso local. Cada pista leva a un décimo escondido. Son 6 décimos escondidos. Bueno, tamén temos algún regaliño máis. Cada un ten a súa pista. Les a pista, síguela, bueno, atopas o escondite. Pero hai que invertir horas, non? Que tes por aí? Ensíname o que hai por aquí. Aquí temos as pistas, temos o mapa que vai estar aí posto, non? Vale, Eu quero saber todas as reglas do xogo. Sí, temos un pouquiño, nada, sinalado por donde vais desarrollar a búsqueda. Logo tamén teño o por que imos aquí, a topar, non? Os premios eso, que imos a topar. O que imos a topar van ser un vale, que son o que vamos a cambiar despois por os décimos reales. Temos tamén uns papeliños escondidos. Un agasallo por aí. Que é para un agasallo. Bueno, pois... E as pistas. As pistas. E a xente xa está agardando para comezar, mira. Mira todo o teu público. Importante. Colocamos a primeira? Veña, colocamos. Veña, imos colocar a primeira, ide por aquí. A ver, atentos todos, vinde pa aquí que comeza o xogo. Quen vai gañar? Nós tamén imos... Vas gañar ti? Sí. Eu creo que vou gañar eu, Sí, voy a hacer que voy a... Pois eu penso competir. Mira, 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 a ver se vexo a primeira, esperad, Bueno, hoxe me preparo para xogar, despois conto vos máis. Atentos, buscador, a ver se coñeces. Creo que por alá, vamos por alá. Os Reis Magos agasallan aos nenos, pero fano con sentidiño. A seguridade dos máis pequenos, a súa prioridade. Hoxe, en Hora Galega. E hoxe en Hora Galega queremos coñecer unha desas historias que tanto nos emocionan, que tanto nos enorgullecen, non, dos nosos galegos, porque detrás dos ovos das galiñas de Pablo atópase un xoven de 22 anos con autismo, con nome propio, Pablo Louzao. Os seus pais, bueno, pois querían buscar